Sica! Sica! Sica. Hoxe fun a fun nas grallas e escoitei a papá. De veritat creus que sentiràs el teu pare a través d'un forat? Todo o mundo sabe que as almas dos mariñeiros descansan aí. Finaliza a búsqueda dos mariñeiros do Homenites. Non se poden ir, temos que seguir buscando. Oi, e que facemos aquí logo? Vamos, hai que seguir buscando. Se foses máis lista, empezarías a pensar noutras cousas. En que maquillarme para gustarlle aos rapaces? Ti crees que Julio viu no caer ao mar? No pots ni imaginar què suposa perdre els teus companys i continuar viu. Eu non penso marchar daqui hasta encontrar a papá. Dentro de 3 días vai vir unha gran marea que vai devolver á terra todo o que non é seu. E ti como sabes iso? Mamá! ¿Estás segura que quieres saber?